Emilia, moitas grazas por asistirdes a esta conferencia de imprensa para presentarmos o programa do Bloque Nacionalista Galego Nos Candidatura Galega para as eleccións do 26 de xullo. Hai unha cousa fundamental, hai moitas cousas que nos diferencian das formacións estatais, mas hai unha fundamental, unha básica, que é que o BNG negociase. O BNG non presenta cheques en branco para ningún dos líderes estatais. Co BNG hai que falar para chegar a acordos. Todas as enquisas amosan que a suma das forzas estatais non vai ser suficiente para conformar un goberno, que vai ser necesario contar coas forzas nacionalistas. E desde o BNG dicimos alto e claro, se o BNG non está, Galiza non vai estar. Outras nacións aí van estar representadas, Cataluña e Euskadi van ter voz propia. E se Galiza non está, as consecuencias ímolas padecer e pagar todos os galegos e todas as galegas, que xa están nunha situación de emerxencia nacional e social, pero que irá moito a peor, se non temos unha voz que nos defenda, unha voz que nos faga valer. O BNG non vai a falar de cadeiras. O BNG ten unha proposta clara de programa concreto para sentarse a falar, para se sentar a negociar. Desde o BNG, nos Candidatura Galega, temos moi claro e son os eixos fundamentais do noso programa que os recursos de Galiza non poden ser un botín para os pseudopanameños. Os recursos de Galiza teñen que servir para crear riqueza para o pobo. Os recursos de Galiza teñen que servir para que un país rico non viva unha vida pobre, que viva tamén a vida rica que lle corresponde. E para iso é necesario que Galiza teña voz, teña veto e teña voto. Desde a nosa formación, ademais de outras cuestións de liña xeral, de que Galiza teña peso e que Galiza poida decidir de forma fundamental sobre as súas cuestións, sobre a democratización desde Galiza tamén ao conxunto do Estado, como cuestións tamén concretas que traemos ao noso programa e que nos parece de pura lógica que se transmite canto antes, é evidentemente a transferencia a Galiza da AP9 e da AP53, así como a transferencia do conxunto das infraestructuras de transportes de interese xeral, como poden ser os portos, aeroportos e ferrocarrís, para que se pensen os nosos transportes de acordo coas nosas necesidades. Non pode ser que, por exemplo, viaxar da Coruña a Tui se xa moito máis caro que viaxarmos de Santiago de Compostela a Madrid, non? E comparando quilometraxe, comparando peaxes, vese que iso é un auténtico sensentido, creo, que se produce pola falta de peso político do noso país. Ademais, hai algo moi importante sobre o cal as forzas estatais non falan, en estes meses no Congreso do Estado Español tampouco falaron, que é a lingua propia, a lingua que nos une a todos os galegos e galegas, tamén as persoas que non falan galego no seu día a día e que saben que é necesario defender o noso idioma e que saben que o galego é un elemento de unión. Non pode ser que o galego continue a ser discriminado na Axencia Tributaria, no Instituto Nacional da Seguridade Social, no Instituto Cervantes, na Xustiza, onde continuamos a ser cidadanes e cidadanas de segunda. É necesario que se desenvolvan as políticas que garantan que o galego sexa de verdade oficial, porque nestes momentos está moi por debaixo dos mínimos da oficialidade en calquera das dependencias da Administración Xeral do Estado. E para o BNG é un punto innegociable. En fin, Galiza precisa voz, voto e veto para condicionar as políticas do Estado en favor dos seus intereses. Os compañeros e compañeras van controlar e desenvolver todas esas políticas. Agora doulle a palabra á compañera Olaya Rodil, candidata ao Congreso pola provincia de